Vouvos compartir algunhas preguntas para facérmonos. E quen sabe, se cadra poden axudarnos a descubrir a nosa misión de vida. Que me agradecen a miúdo as demais persoas? Se me quedase un ano de vida, que faría? En que se me pasa o tempo voando? Que se me dá ben de maneira natural? Estou rodeada de persoas que me apoian? Se non tivese medo e non me importase o que a xente opina, que me gustaría facer? Como me gustaría ser recordada? Se soubese que vou ter éxito, que me atrevería a facer? Como pode axudar e poñerse ao servizo da comunidade aquilo que me encanta e para o que teño facilidade?